Digo iti solo que o presunto misterio de Tánxer está, realmente, na mirada daqueles que contemplan a cidade sen chegar a atravesar nunca o limiar das súas portas. Agareso volveu traspasalo en 2011 para continuar o traballo iniciado en Perfís do Estreito. O resultado é o blog de Tánxer Anador, elaborado polos estudantes que este verán participaron na primeira edición do Seminario de Xornalismo Social e Cooperación Internacional. A el corresponden estas imaxes, tomadas no curso da expedición que durante 10 días permitiron achegarnos á realidade social do país veciño. Guiados polo activista dos dereitos humanos, Bouquer El Camilinchi, a fundadora de 100% Mamáns, Claire Trichot, e Antonio Caradona, coordinador da Asamblea de Cooperación pola Paz en Marrocos, viaxamos a Tánxer. Chegamos o 1 de agosto, coa rutina da cidade alterada pola calor e o Ramadán. Durante un mes, os marroquíes rompen o xaxún ás 7:30 da tarde e todo está disposto para cumprir con este compromiso relixioso, dende os horarios comerciais e da administración ata os restaurantes. Neste Tánxer a medio gas tivemos a oportunidade de coñecer o traballo que desenvolve a ONG local Areg, no popular barrio de Bir Chifa, un dos máis empobrecidos da cidade e marcado polo deterioro ambiental, a emigración e unha elevada taxa de marxinalidade. Tamén poidemos charlar con algunhas das mulleres obreiras traballadoras do téxtil que integran a Tabasoul, unha asociación que lles permite tomar conciencia dos seus dereitos e lles facilita a pouca axuda da que dispoñen para combater os abusos laborais aos que son sometidas. Outras marroquís condenadas ao ostracismo son as nais solteiras. En Marrocos, ter un fillo fora do matrimonio segue constituindo un delito penado co cárcere, un delito que castiga o abandono a miles de nenos e nenas cada ano. Combater estas terribles consecuencias é o ánimo da asociación 100% Mamáns, que nós visitamos e que aspira a terminar coa discriminación das mulleres que elixen o que o seu Estado lles proíbe. Nun intento por aproximarnos ao momento político que atravesaba o país tras as reformas constitucionais, contactamos con membros do activo movemento 20 de febreiro. A entrevista realizada a un dos seus integrantes e impulsores en Tánxer, o estudante Ghasane Koumilla, permitiunos reflexionar acerca dos motivos e demandas deste movemento social surxido en Marrocos e enmarcado na denominada Primavera Árabe, que en países como Túnez e Exipto acababa de levar por diante os rexímenes de Ben Ali e Mubarak. Tras esta primeira etapa, aínda quedaban cousas por facer lonxe de Tánxer. A 470 km na provincia de Nador e no oriente rifeño, comprobamos o importante papel que pode xogar a muller marroquí no desenvolvemento económico das áreas rurais. Tamén fomos testemunhas dos graves déficits que ten o país no que respecta ás infraestructuras máis básicas de servizos esenciais. Constatamos as enormes carencias do sistema educativo e descubrimos a cultura amazigh, todo da man da ACPP e os seus parceiros na zona. O oasis de Ait Tayer, educación para algúns, reconstruindo a Xerezade ou a primavera máis longa de Tánxer, son os títulos de algunhas das crónicas elaboradas en terreo e froito dese intenso intercambio de impresións. Un achegamento a algunhas das problemáticas que laten baixo o descontento social e a varios dos proxectos de cooperación ou desenvolvemento que traballan no norte de Marrocos, co obxectivo de mudar as cousas.